José e estamos en entrevistas. E hoxe temos aquí como invitada a Marie Curie. Onde naciches? En Polonia, en 1867. Que acaban teus pais? Os dous semestres, entón desde moi pequena gustábame estudar. Os teus estudios de secundaria? Si, remateinos, pero non quería saber máis, entón fui á universidade. A que universidade fuches? A de París, pero tiñame que tornar ca miña irmá, porque a miña familia tiña poucos cartos. Estudaches? Física e tamén matemáticas. Quen coñeciches na universidade? A Pierre. Este con él? Si, e tiven 2 fillas. Estedes xuntos? Estudiar a radioactividade. Correu? Morreu atropelado por unha carruaxe. E ganaches? O de física e o de química. Estás viva? Non, morrín en 1934. Ímonos despedir, non? Non sen antes recordar a miña cita célebre. Hai que perseverar e ter confianza nun mesmo. Despedímonos. Se queres aprender máis, suscríbete ao noso canal. Hasta logo. Bye bye.